Nesta volta falaremos dos formularios. Hai varios xeitos de traballar con formularios, desde o máis sinxelo ao máis completo, inda que isto xa sabedes que son sempre percepcións ou apreciacións persoais, pero bueno, nós comezaremos por unha delas. O de sempre que temos que traballar é coas vistas, coas nosas URLs e cos templates. Podemos comezar, se queredes, coas vistas. Crearemos unha nova vista, esta volta pode ser unha clase. Vale? Xa vedes que estou misturando funcións con clase, isto non ocasiona ningún tipo de problema, vale? Simplemente, pois xa sabedes, algunhas ten unhas vantaxes ou outros inconvintes, máis modernas, antigas, pero bueno, para que vexades un pouco como se fai dos dous xeitos. Chamaremoslle insertar ingrediente view. E como sempre, teremos que herdar dunha clase, o ocurría nesta vista de aquí, nos herdaremos da clase createView. E xa é unha clase que teremos que importar, vale? Está no mesmo paquete que Django Views Generic, vale? Xa sabedes que a mí non me autocompleta. Esta clase terá un modelo, vale? Un obxecto basearase no modelo. Vamos chamar ingrediente. Utilizará o obxecto ingrediente do modelo. Temos que tamén indicarlle que template utilizará, vale, xa copio aquí directamente, podemos chamarlle, o template non está creado, así que nos dá un pouco igual, entonces podemos chamarlle engadir ingrediente.html e indicaremos os campos que terá este ingrediente. Non lembro mal, será id ingrediente e chamarlle nome ingrediente, non? Vale, temos a parte da vista máis ou menos. Agora iremos coas URLs, vale? Temos que ir aquí o path, vale? Que lle chamaremos novo ingrediente, novo a cortar para non ter que escribir tanto, vale? E lembrade, temos que coller as vistas, nosa clase, ir para aquí, e lembrade que hai que transformala para que a trate como se fose unha función. E tamén lembrade que hai que importala. Vale, por último, named URL, temoslle novo link. Vale, parte de URLs tamén estaría. Imos agora crear o template. E desta volta tratarei de facelo xa coa extensión correcta. Para iso será copiar o nome tal cual, todo, copiar, creamos un novo file que se chame tal cual. Continuando co copy-paste, vale, copiarei isto, estamos, ir ingrediente, engadir ingrediente, vamos, estenderá a plantilla para que teña o menú superior, copiaremos tamén o block content, ten bloque de contido, e o end block, o noso código HTML, que pode ter un título, medida novo ingrediente, e temos un formulario, action, e action deixámolo valeiro, e o method, pois, o post. E engadiremos unha etiqueta que non explicarei demasiado, pero bueno, é para previr ataques, o que chaman ataques CS, cross browser. Bueno, poñémola porque proporciona un poquinho máis de seguridade. E tamén utilizaremos o tag ou filter form para que renderice o formulario a partires do que xa temos definido. Engadiremos un botón de enviar, input type submit, con value guardar. Veremos a ver que ocorre. Engadinlle esta opción no menú, vale? Simplemente copiar e pegar e meterlle o named URL e un texto. E probaremos a ver que ocorre. Ben, un erro. Solucionado. Cal era o erro? O erro foi que eu fixe unha traducción e realmente son nomes, fixastes na clase anterior, son nomes fixos. É dicir, eu aquí chamelle, vou poñervos os cambios, chamelle ingrediente, cando tiña que ser model. É un nome de variable fixo. Estou indicando que o modelo vai utilizar a clase ingrediente.
Outro erro que cometín, chamille campos, e hai que chamarlle fields, vale? Son nomes prefixados por Django. E vai utilizar os nomes que eu definín no modelo, vale? No modelo chamase id, ing e ingrediente, co cal se teñen que chamar absolutamente igual. Entón, deste xeito, podemos recargar e fixadevos que el me monta un formulario automáticamente utilizando os campos que teño no modelo. Temos que indicarlle tamén a onde queremos que redirixa no momento que se produza, que enviemos o formulario. Entón, tendremos que dicir que no caso de éxito, e despois utilizaremos o método reverse lazy, vale? Reverse lazy recomendan, sobre todo en este tipo de vistas para crear elementos, din que é máis seguro, porque poderíamos utilizar tamén reverse. Do que se trata é de que el calcule unha URL a partir de un nome, vale? De un named view. Entón, eu collerei este nome e indicarelle que me devolva a URL que precisa. Eso, de feito, se imos á base de datos, xa vemos que temos insertados os valores. Xa temos a primeira parte do CRUD, bueno, a segunda, porque a primeira sería a lectura, a de inserción feita. Veremos agora coa seguinte, coa edición e coa modificación. O mesmo, vistas, URLs e templates. Veremos coas vistas, crearemos unha nova vista para facer tamén a modificación. Enviar esta liña, eu vou crear unha nova clase que se chame modificar ingrediente. Modificar ingrediente. Desta volta herdará da clase UpdateView. Hai que importala, está no mesmo paquete. Problemas de importala. E faremos o mesmo. Podemos copiar tal cual, porque o nome das variables é exactamente o mismo. O model será ingrediente, o template name, isto sí que un novo template, de engadir será modificar ingrediente e os campos son exactamente os mesmos. Temos a vista, vamos ca URL. Feito, podemos copiar esta línea porque será moi semellante, en vez de novo ingrediente será update ingrediente. A vista é diferente, temos o nome da nosa vista e témola e importámola. Temos que cambiarlle o named que pode ser esa. Se vos parece, farei unha modificación. Isto chamase novo ingrediente, pero o que vou facer é o seguinte. Ingrediente, e aquí a ruta vai ser diferente, vale? Por que? Para facer isto. Ingrediente, novo modificar. E así teño, como despois farei tamén o delete, teño así un poquinho como máis organizado. Importante, neste caso, cando eu vou a modificar o ingrediente, necesito saber cal é a chave dese ingrediente. É dicir, non vou modificar todos os ingredientes da base de datos, necesito modificar un ingrediente por chave, por campo chave, neste caso por ID de ingrediente. Entón, de algún xeito teño que pasarlo, vale? Como yo paso? De momento, isto é como o que se coñece como paso de parámetros, e voulle meter aquí algo que xa explicaremos, ou podemos facer ahora mismo, que é pasar o paso de parámetros, vale? Xa de vos que estou utilizando unha nova etiqueta ou un novo elemento que está entre maior menor, vale? Isto é para un tema dinámico, para introducir información que só se pode coñecer en tempo de execución. Tamén veremos que é un pouco máxico, el se vai encargar de facer asociación, ese mapeo entre cal é a chave, etc. Nos o definimos xa no modelo cal era a primary key, en principio non debería haber problema. Vale, imos agora co template. Poñolle exactamente o mesmo nome que lle puxen na vista. O código é exactamente igual que outro. A herdanza de templates, o bloque de contido, un título, un formulario, vale, coa etiqueta para temas dos ataques de SRF, que se apañe cos formularios e con un botón. Vamos a ver que ocorre. De todos xeitos, hai algo do que nos esquecemos, é dicir, eu como chego hasta esa páxina se eu necesito saber cal é
primary key, o sea, cal é o ingrediente a modificar. Entón, teremos que partir do listado de ingredientes para chegar a esa páxina. No listado de ingredientes, añadiremos unha opción para que podamos modificar. Por exemplo, poñerlle modificar, que listo ingrediente e que a ref me permita modificar ese ingrediente. E aquí na URL utilizaremos un tag. O tag sería que queremos ir a URL que definimos no noso ficheiro de URLs, aquí, poñémola entre comillas, e queremos pasarlle a chave primaria. Simplemente engadíndolle isto. Vamos a ver que ocorre. Vimos aquí e hai unha nova opción aquí, bueno, vale, para que amose. E aquí teríamos, vamos a ver que ocorre se pinchamos neste. Fixadevos. Paso directamente, estou pasando a primary key, o sea, el se está encargando de tal, entón eu lle digo modificar, vamos a ver se funciona. Vamos a poñerlle, pois, cebola, tomate, vamos a modificar. Que ocorre? O de sempre, temos que dicirlle a onde queremos que. Entón, imos nosa lista e o de sempre. Caso de éxito, a este sitio. Vamos a comprobar, xa fixo a modificación, vale? É un problema simplemente de enrutado ou de mapeo. Vamos a modificar outro, neste caso, aceite de oliva virxe extra. Vamos a modificar. Xa vemos que xa temos o noso cruz prácticamente solucionado. Simplemente faltaría o delete. E non fixemos nada, vale? Simplemente coller de aquí, moito copiar e pegar. É dicir, unha vez temos, esta é a bondade dos frameworks, unha vez temos algo xa funcionando, engadir novas funcionalidades é super rápido, super sinxelo. Quedaría a nosa última funcionalidade, que é o delete. Entón, lembrade, vistas, xa copiamos tal cual, modificar, imos de chamar, en vez de modificar, eliminar ingrediente, o template, es chamar tamén diferente, eliminar ingrediente, son os mismos, e a páxina de éxito será exactamente a mesma. Vale, imos coas URLs, imos un path, vale, que será exactamente igual, o que pasa que en vez de modificar será eliminar. Temos que importar a nova vista, que eliminar ingrediente, e dímola, importámola, e temos que cambiarlle o name do URL, neste caso será delete ing, vale? Temos o template, ainda non temos o template. Creamos o template, que se chamará, puxemos, eliminar ingrediente. E podemos copiar tal cual de template de modificar, pero algunhas modificacións, como neste caso eliminar. En principio, pouco máis. Temos que modificar o listado para engadir a opción de modificar e a opción de eliminar. Aquí, xa vedes que isto se convirte moito en, se está ben feito, ben organizado, é moito copy-paste. Sería delete ing, e aquí teríamos eliminar. Vamos a ver que ocorre. Vamos, lista de ingredientes, aquí aparece. Vou engadir un novo ingrediente. En caso, vou dar a eliminar. Eliminar ingrediente. Está seguro que queremos meter algo de literatura? Modificar este, non o cambiei. Quedaría para a seguinte recarga que se volva a ver. Eliminar, pero así queda. Oye, non o fixo. Por que non o fixo? Moi sinxelo. Fixadevos. De quen herda modificar ingredientes? Do DateView. De quen herda eliminar ingrediente? De DateView. Correcto. En que herdar de delete view. El vai cargar de facer a eliminación. Vale. Volvemos a recargar. Imos a listado e vou dar a eliminar. Já modificou os datos.
Habería que facer unha modificación porque non estamos vendo a información, vale, pero vamos a ver se polo menos funcionalmente funciona, valga a redundancia. Funcionalmente funciona, o que teríamos que tocar é o template para que amose esa información de confirmación. Entón iríamos ao template, aquí xa non precisamos bueno, que cargue o formulario, de feito non o terá, que necesitamos, pero a nivel interno, ¿no? O que necesitamos é que nos amose esa información. Entón dicimos, estás seguro de que quieres eliminar este ingrediente? Teríamos que amosar o ingrediente. E non estou seguro de como cargo o contexto, entón realizarei unha proba, se funciona a primeira ben, e se non, pois nada, entón meterei ingrediente, o ID ingrediente, ingrediente, como se chama no modelo, vamos a ver se funciona. Ben, ingrediente, vamos a eliminar, está seguro de que queres eliminar este ingrediente, está funcionando, non me interesa que poña o ID, para modificalo para que poña en vez de ID, que poña o ID e tamén no modelo, bueno, de ingrediente que seguro que nos resulta máis incómodo. Perdón, cómodo. Ingrediente, punto, ingrediente. Vamos a ver, corre, vamos a cargar, novo ingrediente, isto xa é outra cousa, vale? Acabamos de completar o cruz completo para este elemento do modelo, para esta táboa, podemos dicir, de ingredientes, vale? O teríamos que realizar pois con cada unha das táboas da nosa, ou cada un dos obxectos do noso modelo, estas operacións que xa vedes que é moito de copy and paste.